Teño coñecido que cando marchou para Santiago estudar bioloxía pasou de chamarse Juan a Xoán. A él na casa sempre lle falaron castelán, pero unha vez en Compostela todo iso cambiou. As malas linguas din que na facultade lle lavaron a cabeza con algunhas desas ideas do BNG. E tamén din que cando acabe a universidade se lle pasará. Que culpa ten Xoán de sentirse acollido nun espazo que non se corresponde coa súa crianza? Moi bons días, xurado, público presente e equipo contrario. Moita sorte para vos. Son Brad García e son o encargado de realizar a quenda de exposición inicial do meu equipo, formado por María Pérez, Alexia Rey, Berta Lema e o equipo de apoio, Alba, Lucía, Anxo e Judith. Polo tanto, os meus compañeros e eu atopámonos totalmente a favor ante a afirmación proposta como motivo deste debate. A supervivencia da lingua galega depende das persoas neofalantes. Para defender a nosa postura, baseámonos en tres argumentos. Un argumento de futuro, un argumento de calidade e un argumento de analoxía, desenvoltos baixo a nosa tese. Os neofalantes son o baluarte clave da supervivencia do galego. En primeiro lugar, consideramos que é esencial ter un argumento ao que nos chamamos argumento de futuro, no que nos centramos na situación dos falantes nativos do galego. O horizonte que lles agarda a estes é máis ben pesimista, como sabemos polos estudos do Instituto Galego de Estatística publicados no ano 2018. Certamente, a presenza destes usuarios tradicionais do noso idioma é cada vez máis reducida e os neofalantes supoñen entón o baluarte clave na supervivencia da nosa fala. De feito, a clave para a supervivencia da nosa fala radica en fortalecer as condicións que permiten a conversión lingüística do español ao galego. E afortunadamente os neofalantes supoñen case a metade dos castelán falantes iniciais, segundo Fernando Ramallo, profesor de Lingüística Xeral da Universidade de Vigo e especialista no estudo deste tema. Por outro lado, como outro dos pilares fundamentais na defensa da nosa postura, o argumento de calidade. Basicamente, o galego que empregan os neofalantes constitúe unha lingua correcta, fiel á variedade estándar, e que demostra un claro esforzo pola corrección formal do galego. Pola outra banda, a meirande parte dos falantes tradicionais non sempre respectan a variedade estándar. É de todo sabido que empregan multitude de castelanismos léxicos. O galego ten que ser falado na súa versión normativa. Esta gráfica extraída do estudo de Xavier Benavides evidencia que a meirande parte do alumnado galego enquisado na súa investigación ten conciencia de que é precisa unha variedade normativa común. En terceiro e último lugar, vou explicar o argumento de analoxía, no que comparamos a situación da lingua galega coa das súas linguas minorizadas irmás dentro do contexto español. Con isto refírome ao catalán e ao éuscaro. Malia que non son contextualmente casos análogos ao galego, a circunstancia de ambas linguas contribúe a considerar os neofalantes como a clave do incremento de falantes. Así, como lemos na monografía de 2019 adicada ás linguas minorizadas de España e coordinada por Ramallo, prevese que o éuscaro chegue a case o 50% dos falantes en 2036 no País Vasco. E todo grazas aos neofalantes. Pola outra banda, en Cataluña, lévanos a cabo grandes esforzos para a normalización lingüística do catalán en tres ámbitos: a escola, a administración pública e os medios de comunicación. Así, actualmente, en Cataluña, a metade dos falantes do catalán son neofalantes. En definitiva, os neofalantes tamén contribúen a incrementar o número dos falantes do galego e, polo tanto, axudan a que a supervivencia desta lingua non estea tan ao límite. Para rematar, vou recordar os nosos tres argumentos. Un argumento de futuro, un argumento de calidade e un argumento de analoxía. É a nosa tese. Os neofalantes son o baluarte clave da supervivencia do galego. Moitísimas grazas. Cultura, historia, paisaxe,
Idioma. Galiza. Unha terra, ao igual que a nós, única e viva. Unha terra coa cultura do manoserá, do ata logo. Unha terra do noso, pero que sen medo ofrecémoslo para todos. Cultura da familia e da boa comida. Cultura que sen a nosa lingua non chega a ningures. E nós non somos niñan sen ela, a nosa lingua, o noso galego. Bos días, son Lucía e xunto ao meu equipo imos defender a postura en contra neste debate. A competencia lingüística autopercibida non se pode equiparar plenamente nin ao uso nin a competencia real que se pode demostrar coa práctica. En relación a isto, o estudo do IGE, Instituto Galego de Estatística, indica claramente unha tendencia a unha maior incapacidade de falar o galego a medida que diminúe a idade. Estamos, polo tanto, diante dun problema da perda de transmisión interxeracional. É dicir, que pais galego-falantes teñen fillos castelán-falantes. Que os descendentes dos falantes do galego tamén o sexan é imprescindible para manter a lingua, algo que o sistema educativo non pode facer. Tendo en conta isto, o que vai marcar a diferenza entre a supervivencia do galego ou a súa desaparición prematura dependerá do nacemento de novos paleofalantes, xa sexen de pais paleo ou neofalantes que lle transmitan a seus fillos unha conciencia lingüística e unha responsabilidade de protección e evolución. Dito isto, os nosos argumentos neste debate son: lingua viva por definición, a responsabilidade sobre a conciencia lingüística, manter o vocabulario propio e a evolución da lingua depende dos paleofalantes. Como o noso primeiro argumento, unha lingua viva por definición é aquela con falantes nativos, a cal mantén unha evolución ao ritmo da transformación do pobo que a emprega para comunicarse. Polo tanto, son necesarias todas as súas variacións, dialectos, formas desa mesma lingua. O galego nos neofalantes, aínda que completamente correcto, moitas veces é incompleto, onde ter incompatibilidade co idioma materno do falante, o que implica que do galego se usaría o normativo. Tendo en conta que o galego divídese en 3 bloques, nos cales hai unhas 16 áreas, ademais de unhas 50 subáreas, e moitas máis microáreas, perder todas esas variacións sería perder a esencia da nosa lingua, tamén perder a identidade dentro da lingua. Como segundo, o galego só pode ser salvado polos galegos, xa que non é responsabilidade dos foranos salvaleo, aínda que teñan a conciencia lingüística do mundo. É estupendo que os neofalantes teñan conciencia lingüística activa, que loiten pola nosa lingua, que apoien a nosa loita, mas como acabo de dicir, é a nosa loita. Sino con isto, o terceiro argumento, manter o noso vocabulario, o que non ten traducción a outros idiomas, e que os neofalantes costaralles empregar, como por exemplo enxebre, xeito, aquelar, aqueloutrar, receso, colo. Un vocabulario propio e rico, o cal representa non só os seus significados propios, senón toda a historia e cultura galega que ten detrás. Como cuarto e último argumento, a evolución dunha lingua só depende dos paleofalantes, xa que estes son os que van facer que a lingua evolucione e avance, xa que un neofalante, por moita conciencia lingüística e coñecemento que teña sobre a nosa lingua, non vai inventar palabras, os novos elementos que van aparecendo ao longo do tempo. Para non esquecernos, os nosos argumentos son: lingua viva por definición, responsabilidade sobre a conciencia lingüística, manter o vocabulario propio e a evolución da lingua depende dos paleofalantes. Para rematar, gustaríame engadir que, ao igual que os neofalantes escollen aprender o galego, os paleofalantes eliximos continuar empregando, defendendo e loitando para a súa conservación. Fixémolo séculos atrás, despois de que a mesma nobreza que o aprendía por ser de prestixio denos a espalda e chamaronos lingua de paletos. E agora, igual que naquele entonces, aínda que sen disputas reais, estamos a facer o mesmo. E volve a ser a nosa responsabilidade salvalo. Non abandonamos o galego daquela e tampouco vamos facer agora. Non estamos dicindo que non deban existir os neofalantes, senón que o galego non depende deles e tampouco debe ser así. Nese caso, estaríamos en frente dunha pérdida da nosa cultura e identidade, ou perder a gran cantidade de variantes dialectais, vocabulario, etc. Moita sorte aos nosos compañeros. Facemos unha pausa de 2 minutos para preparar as refutacións.
Imos entón coas refutacións e comeza o equipo a favor, o Miguel Terrell xa se está con poder. Supoño que todos vos lembrades o comicidio de Brais. Xoan, ao parecer, fai unha semana ou así, publicou un artigo sobre bacterias multiresistentes, pero ninguén o leu porque estaba en galego. Obviamente, isto sentoulle bastante mal, e ainda por riba, todo o seu círculo social non para de rexoubar barbaridades como que un desagradecido cos seus pais, porque eles criaron un castelán e ele, unha vez que marchou da casa, decidiu falar galego, cando o castelán ofrecille máis oportunidades laborais. Pero parémonos a reflexionar con sentidiño, non como esas malas linguas. Realmente, el decide con que lingua se sinte cómodo. Bos días a todos, o meu nome é María Pérez e son a encargada de realizar estas dúas quendas de refutación dialecta representando o meu Instituto de IES Terra dos Sallas, onde posicionámonos a favor de que o futuro da lingua galega depende das persoas neofalantes, baixando esa tese. Os neofalantes son o baluarte clave para a supervivencia da lingua galega. Para comezar a miña quenda de refutación vou falar dos nosos dous primeiros argumentos, o argumento de futuro e o argumento de calidade, xa que vexo que son os mellores para refutar os contidos que o equipo contrario nos transmitiu na súa exposición inicial. Comezamos con o noso argumento de futuro. Afirmamos completamente que a situación do falante nativo é bastante complexa. Estivemos revisando distintos estudos relacionados polo Instituto Galego de Estadística, mas polo filólogo Benavides. En efecto, cada vez hai menos falantes nativos, polo tanto, o futuro do galego está nas mans dos neofalantes. Temos que ter en conta que os neofalantes son suxeitos esenciais dentro das linguas minorizadas, xa que son elementais para tanto como transmisión interxeneracional como a rehabilitación lingüística propia. Logo, continuando máis cara ao noso argumento de calidade, queremos incidir que o galego que empregan os neofalantes é unha variedade completamente correcta, porque é fiel a esa variedade estándar. E, ademais, gracias aos neofalantes, estás aportando moito máis capital cultural para o galego. O galego estás empregando en ámbitos máis formais, como é no estudo ou na ciencia propia, que é un dos proxectos máis comuns que se ten contra a lingua galega. Dice que o galego non sirve para a ciencia. Entón, con isto queremos incidir que é importante que haxa xente que estén desa variedade estándar. Eses son os neofalantes, persoas que comezan na universidade ou na maternidade ou paternidade a falar o galego, situacións vitais onde moitos falantes nativos teñen a tentación de abandonar a súa lingua porque pensan que os seus fillos que falen castelán terán moitas máis oportunidades. Súa pregunta? Agora valorades a variedade estándar como correcta, pero sin embargo na introducción argumentaches que un neofalante vai aprender a variedade estándar, por tanto, deches a entender o contrario. Non sei a que estás a referir exactamente, pero podoche contestar de que é importante que se aprenda esa variedade estándar. E, ademais, vos tamén falaba desde que se van perder matices xeográficos e todo ese tema. Os neofalantes poden aprender eses matices. Igualmente, ainda que nos queiramos ou non, eses matices xeográficos iban desaparecer de todos os xeitos, ainda con os neofalantes, porque a lingua está en continua evolución. Bueno, proseguindo co tema da variante estándar. É necesario que o galego teña unha variedade estándar,
Porque cando temos unha variedade estándar, quere decir que queremos facer o idioma oficial, que se quere incorporar nas escolas, que se queren eliminar os prejuicios cara a este. O galego merece unha variedade estándar, polo simple feito de ser unha lingua. E se lla negamos, estamos obligando a retroceder no tempo. De feito, como aquí podedes ver nesta gráfica feita polo filólogo Benavides, onde realizou un estudo onde lle preguntaba a distintos estudantes sobre se realmente vían que era preciso que houvese unha variedade estándar, e a maioría deles respondeu que sí. Ata aquí a miña primeira quenda, moitas grazas pola vosa atención. Bo día, son Ana, represento o meu grupo nesta refutación e vou expoñer en profundidade algunhas das ideas que mencionamos na introdución, pero sobre todo centrándome en dous argumentos: o da evolución das linguas e o do vocabulario propio do galego. Vou empezar outra vez deseando sorte a todos e vou falar un pouco sobre ideoloxía. Na nosa etapa de aprendizaxe das linguas, cando somos pequenos, imos reproducir os sons que escoitamos. Esta etapa dura alrededor ata os 12 anos, cando o aparato fonador se termina de desenvolver. Nesta etapa é cando aprendemos as linguas con moita máis facilidade e por iso aprender máis dunha lingua nesta etapa é bastante beneficioso porque nos limitamos á gama que precisamos para falar esa lingua. É dicir, que os nosos músculos e o noso aparato fonador teñen que reproducir certos sons e dependendo de cantos sons se hai que reproducir vai a ser unha maior ou menor amplitude. Polo que aprender varias linguas sempre vai a ser moito máis beneficioso para nun futuro poder aprender con facilidade outras novas. Ademais, isto tamén explica por que nos resulta tan difícil ignorar o noso acento a hora de falar unha nova lingua ou por que nos pode ata cambiar a voz cando falamos unha nova lingua. Os neofalantes sáltanse esta etapa. Esta é a diferenza principal que nos expoñemos entre un paleofalante e un neofalante. E diredes, que ten que ver con estes dous argumentos? Pois para que unha lingua sobreviva ten que evolucionar, adaptarse aos cambios sociais, crear vocabulario para novos conceptos, ou a influencia de outras linguas, como por exemplo o galego nesta situación diglóxica co castelán, no que é bastante predominante, podría verse moi afectado. Posto que se estes ocos baleiros os enchemos con termos, neste caso do castelán, ao pasar o tempo podía acabar, no peor dos casos, como un dialecto do castelán, o cal todos temos claro que non é. E quen é o encargado de que as linguas evolucionen e se cree este vocabulario? Os paleofalantes, non os neofalantes. Polo xa mencionado, por esta evolución, por este desenvolvemento do aparato fonador, por expresións propias da nosa lingua que mencionou a miña compañera na introducción, que non teñen traducción a outras linguas, polo que poden chegar a entendelos un neofalante, pero vai ser moito máis complicado. Ademais, pola propia interferencia da lingua nativa do neofalante, que a hora de ter que definir unha nova palabra pode chegar a traducir no canto de crear con galego. E ao final, cando aprendemos unha nova lingua, o que estamos facendo é traducindo. Con isto, vou a facer un pequeno inciso para agradecer a importancia dos neofalantes, porque, como ben dixeron eles, axudan a incrementar o número de persoas que falan galego e tamén a difundir a nosa cultura, a nosa propia lingua e o que nos amamos de Galicia. Non lle estamos quitando importancia, ni moito menos, senón que nos posicionamos nunha hipotética situación onde a supervivencia do galego vese ameazada e defendemos o papel dos paleofalantes frente aos neofalantes nesta situación. Vou botar man dun exemplo que todos coñecemos, os famosos séculos escuros. Antes dos séculos escuros o galego era unha lingua de prestixio, utilizábase na lírica e tiña gran cantidade de neofalantes. Os leis aprendían galego para escribir na lírica. Pero cando chegaron os leis católicos e se marxinou política, económica e socialmente a Galicia, estes neofalantes desapareceron. Xa non tiñan unha razón para usar o galego. Inda así, o galego non acabou desaparecendo. Os paleofalantes foron reivindicándose e mudou esta situación ata que estamos agora, ainda que ainda hai cambios por facer e claramente moi distinta. Estamos abertos a que os neofalantes participen nestes cambios, pero a supervivencia é principalmente porque estes paleofalantes proseguiron utilizando o galego a pesar dos prexuicios de que era unha lingua utilizada tan só no ámbito familiar
o que non se podía utilizar en ámbitos máis prestixiosos. Moitas grazas. Vou a dar comezo coa miña quenda de refutación mencionando un detalle onde comentábades sobre o tema fonolóxico de que o galego que empregan os neofalantes é como un copia e pega do castelán pero galeguizado. Entón nos mostramos, que tamén comentou o meu compañeiro Brais na súa exposición inicial, outra gráfica. Nesta gráfica estamos amosando, que tamén está feita polo propio Benavides, de que realmente os que tenden máis a cometer castellanismos son os propios falantes nativos. Despois de mencionar isto, vamos comentar de por que agora a supervivencia do galego realmente depende dos neofalantes. En tempos pasados mantivose cos falantes nativos e debido á globalización. Agora estamos todos, por así decir, como máis en contacto. Por lo tanto, agora estas persoas xa poden permitirse falar castelán, porque un dos motivos de por que antes transmitíase o galego xeración en xeración é porque os ancestros non tiñan coñecemento do castelán. É tan fácil como revisar cartas escritas por emigrantes. Todos intentaban falar castelán, estaban avergonzados do galego. Por lo tanto, ahora debemos nos abrir os brazos a unha minoría que ofrécese a comezar a falar en galego por conta propia, que deciden facer este cambio porque están comprometidos ca situación lingüística e social do galego. Súa pregunta? En ningún momento da refutación mencionei nada do castellanismos, nin de que os que aprenden galego fan como unha variante do castelán. Tan só mencionei as diferenzas da xente que aprende galego. Non teñen por que ser neofalantes que sabían castelán, a mellor son de outros países. Solo son as diferenzas entre neofalantes e paleofalantes. Na miña quenda de refutación respondo preguntas, non afirmacións. Proseguindo isto. Entón, para finalizar a miña quenda, quero mostrarvos de que realmente os neofalantes sí funcionan. E nós imos analizar a situación dos neofalantes en outros contextos lingüísticos, como foi en Cataluña e País Vasco. En País Vasco podemos que ver ao inicio das décadas dos 80 tan só 22% da poboación falaba vasco e 30 anos despois esta cifra aumentou até un 36%. Crese que para 2036 a metade da poboación de Euskadi falará éuskaro. Un dos neofalantes máis interesantes de analizar debido a este fenómeno son aqueles que actualmente son maiores de 40 anos. Estas persoas comezaron a falar vasco xa que gozaron dunha conversión lingüística unha vez que ingresaron en centros educativos para adultos. E temos que ter en conta, que tamén mencionamos no noso primeiro argumento, que a conversión lingüística é elemental para que as linguas minorizadas perduren ata os nosos días. E logo tamén teríamos o caso de Cataluña. En Cataluña, para normalizar o catalán, centráronse principalmente en tres grandes áreas. Na educación, nos medios de comunicación e na administración pública. En definitiva, onde se obtiveron mellores resultados foi na educación, xa que o catalán empregábase como unha lingua vehicular nos centros de ensinanza dende os 13 ata os 18 anos. Por lo tanto, esos rapaces disfrutaban desa conversión lingüística tan necesaria para a nosa lingua, porque a conversión lingüística fai que haxa transmisión interxeneracional, ao igual que a propia rehabilitación lingüística. Actualmente atopamos 6 millóns de falantes de catalán en Cataluña e máis de 3 millóns deles son neofalantes. O catalán está perdurando grazas a eles. Entón, xa para finalizar, non credes que se Euskadi pudo, Cataluña poido, por que Galiza non pode? Por que nós non podemos deixar atrás ese pasado onde a xente castelán falante obligounos a odiar a nosa lingua e decidamos escoller a persoas que queren adoptala, que lles dá igual eses prexuizos. Moitas grazas. Boas, son Samuel Saborido. Gustaríame comezar a miña segunda refutación do equipo en contra deste tema rebatindo un argumento que vos chamades o argumento de calidade.
non nos parece que nin queremos que sexa verdade que o galego normativo sexa o único galego correcto e por ende sexan mellores os neofalantes por falar esta variedade do galego. Parecenos que unha lingua viva é unha lingua que ten variedade e por ende unha lingua viva por definición é aquela con falantes naturais a cal mantén unha evolución ao ritmo de transformación do pobo no que se fala. Para nós son necesarias todas as súas variacións, dialectos e formas, xa que en Galicia temos 3 bloques de 16 áreas, 50 subareas e moitísimas microareas nas que se falan non diferentes galegos, pero sí diversas pequenas variedades do galego que deberían ser todas tomadas en conta e non reducidas a un pequeno galego artificial chamado galego normativo. Sí. Non consideras que unha lingua normativa fai que o resto do mundo a tomen máis en serio e que nunca a confunda con algo dialectal? Non, a mí parece que unha lingua normativa ten o único e mero feito de xuntar todas estas pequenas variacións do galego nunha soa para poder ser usada en dobraxe, en escritura, etc. e poder ser traspasada a moitas máis persoas sen que se sintan que outra variedade é moito máis popular ou que se impoña sobre a súa. É unha creación artificial. Tamén me gustaría dicir que a idea de basexar o cambio nos neofalantes non é unha idea demasiado boa. En Dodro, por exemplo, o concello de onde eu veño, todos falaban galego. Os casteláns... Sí. Non me parece un presuizo, xa que a lingua galega, como supoño que se sodes de primeiro de bacharelato saberedes, foi unha sucesión de un montón de variacións da mesma. O galego normativo foi unha creación artificial de diversos autores para crear diccionarios e crear unha certa norma escrita. Como dicía, en Dodro, o lugar de onde veño eu, todo o mundo falaba galego. Os castelanfalantes que viñan volvíanse neofalantes para poder falar con nós, xa que a nosa comunidade galegofalante era tan popular, era tan normal, que non tiñamos ningún tipo de presuizo, ao contrario, a xente que falaba castelán quería falar galego para sentirse integrada. A situación actual do neofalante é difícil. Mudar a túa forma de vida e a túa primeira lingua precisa de unha comunidade moi forte galegofalante. A día de hoxe, moitos neofalantes son independentes e, inda que no seu entorno se fale castelán, non poden dar o paso a falar galego sen sentir tantos presuizos, pero moitos outros non. Por ende, dinme conta, por exemplo, que ao chegar a Camilo José Cela en Padrón, hai un montón de paleofalantes que mudaron a súa lingua ao castelán solamente para meterse máis no grupo, xa que viven nun entorno castelanizado. O futuro do galego precisa dunha comunidade de falantes moi forte, e os neofalantes, si, son unha ferramenta moi importante, pero veñen logo froito desta fortificación da base paleofalante. Na miña clase, como xa dixen antes, hai unha gran cantidad de persoas que naceron falando galego e mudaron ao castelán por medrar un entorno castelanizado. Por ende, a labor dun neofalante, a pesar de ser moi importante, debería vir despois de fortificar a base de paleofalantes, dinamizando a lingua e conseguindo unha moita mellor educación en galego para que estas persoas que falan castelán non teñan que sentirse forzadas a falar galego, senón que, xa que no seu grupo de amigos, na súa escola, hai un montón de xente que fale galego, pasen a falar esta lingua simplemente por costume. A prioridade non é salvar a lingua con neofalantes, é mellorar dunha vez a situación da lingua para que todos os dialectos dos paleofalantes sexan tan extendidos como o galego normativo. Moitas grazas. Hacemos a pausa de 2 minutos para preparar as conclusións.
Pois imos coas conclusións, comeza o equipo en contra o IES Camilo José Cela de Padrón e remata o equipo a favor o IES Terra de Xallas de Santa Comba. Hola, outra vez. En conclusión, no meu equipo neste debate defende a nosa postura cos nosos argumentos principais. A lingua viva por definición, con falantes nativos que manteñen a evolución e a riqueza das variantes dialectais da nosa lingua, importantes porque o equipo contrario debo entender que a variedade normativa estaba por enriba dos dialectos, mentres que nós consideramos que é unha variedade artificial e que, ademais de que é correcta, é igual de correcta que todos os dialectos. E se pensamos un pouco, todo o mundo inteiro, está formado por máis de 7.000 linguas. Cada unha característica do pobo determinado é usada para transmitir a cultura, as tradicións, etc. Por iso nos creemos que a variedade é riqueza, tanto para linguas como dentro do galego. Tamén falamos sobre, como segundo argumento, a responsabilidade sobre a conciencia lingüística dos galegos, a evolución da lingua, mencionada anteriormente, que precisa evolucionar no tempo, adaptándose aos cambios sociais, para sobrevivir, porque as linguas sobreviven porque cambian, e o vocabulario propio do galego, como poden ser expresións determinadas sen traducción, que os neofalantes non van a entender, ou a propia interferencia de outras linguas, como a lingua materna, que pode dificultar o manexo do galego destes neofalantes, ou destas expresións tamén. Utilizamos como subargumento as diferenzas entre un neofalante e un paleofalante, nesta etapa de aprendizaxe das linguas dos rapaces que comprende ata alrededor dos 12 anos, onde culmina o desenvolvemento do aparello fonador, e que tamén é moi importante polo manexo da lingua que falamos anteriormente. Tamén argumentamos o importante que é construir unha base a partir dos paleofalantes e despois podemos introducir os neofalantes para difundir a nosa lingua, a nosa cultura, os nosos costumes, etc. Isto ven ligado do que vou a dicir a continuación. Agradecemos os neofalantes por as súas contribucións unha vez máis, pero seguimos defendendo a capacidade única dos paleofalantes de sacar adiante o galego, usando como exemplo a nosa propia historia dos séculos escuros. Sirve, ademais de como exemplo de orgullo do noso amor pola nosa cultura, pola nosa lingua, polo noso pasado, presente e futuro que se aproxime, que enfrentaremos, sexa bo, sexa malo, tanto paleofalantes coa axuda dos neofalantes. Pero, por última vez, recalcamos que nunha supervivencia o galego vai depender dos paleofalantes. Moitas grazas. Bos días, son Alexia e son encargada de facer a conclusión dentro do meu equipo, que estamos totalmente a favor ca afirmación proposta pola organización do debate. Para comenzar, gostaríame nombrar os argumentos ofrecidos polo equipo contrario. O cal, o primeiro, a lingua viva por definición. O segundo, a responsabilidade sobre a conciencia lingüística. Terceiro, manter o vocabulario propio. E o cuarto, a evolución da lingua depende dos paleofalantes. Estes argumentos foron refutados no seu conxunto pola miña refutadora do equipo, María, afirmando que os neofalantes son suxeitos elementais para a supervivencia do idioma, xa que falan de forma correcta, xa que adaptan o galego estándar, defenden o galego como lingua en diferentes ámbitos, como o ámbito científico, e os neofalantes poden aprender os matices e palabras propias de diferentes zonas, non teñen complicacións con iso. Dito isto, gustaríame comezar cos nosos argumentos, pero que xiran en torno á nosa tese. Os neofalantes son o baluarte clave da supervivencia do galego. Antes, queremos aclarar que estes argumentos están baseados sobre todo nos estudos de Fernando Ramallo. O primeiro argumento, un argumento de futuro, no que afirmamos que o futuro da lingua galega é pesimista, pero que os neofalantes poden ser o empurrón necesario para evitar a súa extinción. O segundo argumento, un argumento de calidade, xa que os neofalantes aprenden a variedade estándar do galego, a cal mantén a corrección lingüística.
E o terceiro argumento, pero non menos importante, o argumento de analoxía, que comparamos a situación do galego coa situación do éuscaro ou a situación do catalán, para demostrar que os neofalantes funcionan e son a clave. Disto isto, queríamos falar desta imaxe que trouxemos aquí. É unha imaxe dunha pintura que se chama Remedios Varo, e chamase Ruptura. Con esta podemos simbolizar a situación dos neofalantes en Galicia. Primeiramente, como figura central, temos este home, que podemos utilizar como símbolo de Xoán, unha persoa que se mantén serena na súa postura de defender o galego, xa que é a lingua que se mantén cómodo. No fondo, un edificio azul. Podemos considerar que é o seu ámbito de crianza. Pero nas ventás podemos ver as malas linguas que o xulgan. Ainda así, Xoán mantense sereno na súa postura, porque, como xa dixen, mantense seguro no que conseguiu, no que fixo e non ten vergonza de falar galego. Isto é a situación que viven a maioría dos neofalantes, que, mentras que os paleofalantes están abandonando a lingua, os neofalantes súmanse para conservala. Moitas grazas.